Ola, Sogers. Hoxe comenzamos o ano saindo á rúa a falar con vos. Nas miñas curiosidades veremos a tradición das 12 uvas. E na sección de Amasa na casa veremos como se fan unhas deliciosas magdalenas. No reto de hoxe veñen pelis con emojis. E para rematar o programa, a música de migallas. ¡Pontexogos! TV. Hola a todas e todos e benvidos a Pontexogos TV. Primero que todo imos presentarnos. Somos Michi, Pablo Hola, Ravi. Estamos un ano máis para entretervos con Pontexogos TV. e tamén para desexarvos Un feliz ano novo! Fuchedes capaces de comer todas as uvas? Eu sí. Eu tamén. Pedichedes un desexo por cada unha delas? Eu sí pedín que non acabara nunca Pontexogos TV. Pero unhas vacacións poderemos tomar de eu. Xa, pero bueno, xa veremos. De momento imos seguir, que seguro que os xogers queren ver cales foron as nosas respostas na rúa. Dentro vídeo. Hoxe nos acercamos ata a carpa de Pontexogos para facer unhas preguntiñas. Queredes saber que nos dixeron? Gustache máis o frío do Nadal ou o calor do verán? Eu prefiro o calor do verán, a verdade, porque o frío aquí é un pouco húmido demais. O calor do verán. Calor, E por que vos gusta máis o calor? porque así no tenemos que estar congelados. A mí, as dos cosas. As dúas cousas? El calor, porque me calienta. Porque se está más a gusto y puedo ir en pantalón corto y con tops. Porque puedo estar en la playa, en la piscina. El frío, porque el calor me abrasa. Frío, porque me gusta la Navidad. El frío de Nadal, sobre todo porque la sonrisa de los niños es más bonita. Vale, unha pregunta. Ti gustache o Nadal? E mira, ti fuches algunha vez a neve? Eu todos os anos. Yo sí. Sí? Sí. E tú? Sí. Sí, yo sí. Que de vez en cuando vamos a la nieve y los niños la verdad es que lo pasan muy bien y es una forma de que pasen un día al aire libre y que disfruten sobre todo con la naturaleza. Sí. Sí. Non. Non? Ui, e contadelles vosas amigas que cousas poden facer na neve entón. Esquiar. Yo intenté hacer un muñeco de nieve. Non me digas. E te saiu un moneco? No. Es que era muy pequeña y yo solo pude tirarme por la nieve. Un muñeco de nieve. Una guerra de bolas de nieve. Algunha sempre cae, evidentemente. Eu penso que a primeiro que facemos o chegar a guerra de bolas de nieve. Se tiverades que elegir un sitio de todo o mundo para pasar o Nadal, cal sería? A mí me gustaría estar París. En Chicago, Illinois. Caramba, e ti? En un sitio donde nieve. Disneyland París. Pois a cociña de leña outra vez. Estar aí sentado na mesa cando empeza fora está facendo moito frío e ti estás ali dentro meténdolle achas a cociña quentiño. A casa dos meus avós. En Pontevedra. En Pontevedra. En España. Aquí en la finca con todos mis primos. Y ya que estamos aquí, pues en Pontevedra, rodeado de la familia, sin ninguna duda. O meu sitio favorito para pasar o Nadal é o tren de Pontexogos. Sodes señais, Sogers. A verdade é que si tedes unhas respostas boísimas. Pero continuamos con a seguinte sección, a de Ravi. Que tes preparado para hoxe? Imos a verlo. Hola, Sogers. Hoxe vou vos falar dunha tradición que todos e todas coñecedes. A de tomar 12 uvas coas 12 badaladas de fin de ano. Esta costume ten a súa orixe aquí, en España, fai pouco máis de 100 anos. Sabedes por qué? Foi de casualidade. Un ano sobraron tantas uvas dunha colleita que para conseguir vendelas todas fixeron paquetiños de 12 e as promocionaron para tomalas en fin de ano. A que ver curioso. Aínda que seguro que máis de unha vez, en vez de tomar uvas, vos tomáchedes lacasitos, larpeiros. Noutros países teñen tamén outras costumes, como por exemplo en Italia,
que toman lentellas nada máis rematar as badaladas. Vos gustan? A min encántame. Igual este ano ata probo. Vos tamén podedes probar a tomar unha cullerciña despois das uvas. Din que trae moi boa sorte e fortuna. En Grecia, por exemplo, para dar a benvida ao ano, fan un pastel o que lle meten unha moeda dentro. E quen atopa a moeda será o que máis sorte teña de toda a mesa. Que tradicións máis distintas? Outro día conto máis. Ala, Rabi, e iso? Cada día deixasnos máis sorprendidos e seguro que os xogers tamén. Pois aínda teño máis curiosidades e historias que contar. Isto non é nada. Que ganas de escoitalas. Pero outro día escoitámolas. Agora seguimos co programa que toca a masa na casa. Hola, Sogers, estamos un día máis aquí en Praza España con a nosa reposteira oficial facendo a sección de A Masa na Casa. Que tal estás, Ana? Moi ben, Pablo, que tal saíron as recetas na casa? Pois é dicir que as galletas non hubo arreglo posible, non me sai a receta, vamos ter que practicar moito máis, pero o brownie sí que é certo que saíme moi ben. Noraboa! Sí, a miña casa encantoulle, a verdad, é un éxito sempre. Pois vas ter outra receta para intentar, vale? Hoxe imos facer unhas magdalenas de plátano e chips de chocolate. Encántame a idea, ademais, que é super importante non utilizar sempre azúcares e poder utilizar o recurso como plátano ou froita nos nosos postres. Bueno, un pouco de azúcar sí que levan, vale? Pero se queremos facelo sen azúcar tamén podemos. Que pasa? Canto máis maduro este o plátano, máis doce será o postre, vale? O intentamos? Teño moitísimas ganas, imos aló? Imos. Que necesitamos para facer a receta do día de hoxe? Pois mira, para as magdalenas de hoxe imos necesitar 2 plátanos, canto máis maduros, mellor, vale? Os esmagamos os retiramos. 2 ovos. Tamén necesitamos 125 de azúcar moreno, unha pizca de sal, 100 gramos de leite enteira, se pode ser a temperatura ambiente, 100 de aceite de oliva suave ou de xirasol e 250 de harina e tamén, xa está aquí dentro, 12 gramos de levadura. E por último, e o máis rico, os chips de chocolate. O primeiro que imos facer é tamizar a fariña, vale? Queres facelo ti tamén? Só son expertos, xa sabes. Pois veña. Collemos e boto aquí a fariña e a levadura. Vale, perfecto, moi ben. Reservamos a fariña tamizada e agora, nunha cunca, imos mezclar os ovos o azucre e unha pizca de sal. E batimos uns 5 minutiños, vale? Ata que espume. Moi ben, Pablo, pois ves como xa está un pouco con espuma? Vale? Imos añadir, sen deixar de batir, o aceite e o leite, vale? Mezclamos ben. Moi ben, pois agora imos engadir os plátanos. Listo. E mesturamos un minutiño máis. Vale, pois isto xa está listo. E agora, Pablo, se eres tan amable, porfa, imos encender o forno, vale, a 220 grados. Por suposto, Ana. Mentres, imos engadir a fariña coa levadura previamente tamizada. A engadimos. E imos mesturar
con garfo, con moito cuidado. Vale, pois isto xa está listo, así que o vai levar Pablo ao frigorífico durante 15 minutiños. Toma, Pablo. Ali vou. Tras 15 minutos no frigorífico, listo. Non, Pablo, isto non. Agora temos que engadir os chips de chocolate. Ah, non me acordaba xa, Ana. Isto é o que fai a nosa receta de magdalenas deliciosa. Vale, Pablo, pois isto xa está, vale? Se non temos chips de chocolate na casa, que podemos facer? Dimo ti. Pois vou te dicir, se non temos chips de chocolate, os podemos facer nós. Collemos unha tableta de chocolate, os partimos un pouquiño a pouco co coitelo, con coidado, vale? Agora, a mezcla ten que ir de novo á neveira, vale? Outros 10 minutiños, máis ben, vale? Todo teu. Vou para lá. Pois xa o temos. Despois de 10 minutos na neveira, este é o resultado. E agora que tocaría? Pois agora collemos a bandexa das magdalenas, neste caso. Se non temos unha na casa, non pasa nada, vale? Podemos usar co molde directamente o forno. Se temos, pois estupendo, así quedará a forma moito máis bonita. E imos poñendo os moldes. E imos collendo a masa e se manchamos o molde non pasa nada, vale? Ata onde enchemos o molde máis ou menos, Ana? Pois en medo, vale? Isto non é tan preciso como as magdalenas normais. Pois xa temos as magdalenas listas e agora as imos introducir no forno, que xa o teñamos precalentado 220 grados, as introducimos e as deixamos dentro 10 minutiños. Pasados estos 10 minutos, que facemos? Baixamos o forno a 200 grados. E listo! Pasaron xa 20 minutos e xa temos listas as nosas magdalenas. Agora é o momento de disfrutar do noso postre. Oi, que boa pinta teñen! A verdad que non esperaba que saíran tan ben. Pois eu, Pablo, xa te digo que sigo sen fiarme de ti. Non penso probar nada. Os xe traerías para probalas, digo eu. Ia traer, os acordas que pasou os outros días? Pois os igual. Pablo, eres un mentireiro, comeches ti toda a comida. Como podes decir iso do teu irmán? Sangue da túa sangue, non mo podo creer. Vale, escomín. Xa me parecía a mí, eres un lambo. Xa falaremos ti máis eu, Pablo? tamén. Bueno, imos seguir co programa, Sí, será o vale? mellor, veña. Imos ver que reto toca hoxe. E hoxe toca... Adiviña a peli con emojis. Reto, adiviña a película con emojis. No seguinte reto deberedes adiviñar unha película tan só a través de emoticonos. Bueno, Michi, eu xa teño as miñas 5 películas en forma de emoji. Vale, eu tamén as teño. Estate preparado porque algunhas son un pouco complicadas, pero... Empezas ti? Vale, veña. Vale, a primeira, fácil. É Ratatouille. Vale, a ver a túa... Up. Vale. Era fácil, era a primeira. Vale, a segunda... Toy Story. A ver... Buscando a Nemo. Vale, moi ben. A terceira... Cars. Vale, a túa é... Ai! Dios, non me sabe.
Vale, vou describir a película. Vale. Son uns monstruos que aparecen, que teñen como un taller que van portas e poden entrar nas casas dos nenos. E aparece un monstro na habitación dos nenos para darme un susto. E viven dos sustos dos nenos. ¡Monstruos sea! Vale, a cuarta. Los Increíbles, Os Increíbles. Os Increíbles. Esa é... Ai! Sábela. Sí. Es verdad. No. Unha que se puso moi de moda. Sí, que es mexicana. Sí. Ai, non me sae. Tengo o nome dunha fruta. Non me sae. Non me sae. Unha fruta. Que nace nas palmeiras. Ah, Coco. Sí. Pablo, aquí pasaste. É moi fácil. É moi As túas sí que son fácil. complicadas. É que non é Recitos de Oro. Non. Unha nena que se converte en princesa e se casa cun oso e se enamora. Non. E que non é Frozen tampouco. Monta a cabalo. Brave. Vale. Vale. Vale, sí. Rei León. Vale, moi ben. A miña tamén fácil é Frozen. Vale, wow. Sí. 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 La bestia. La Bella y la Bestia. Moi ben. Vale, a miña tamén, Seina. Aladín. Vale, esta tamén é moi fácil, Vale. Blancanieves. Non. Vale. Sí. Blancanieves, sí. Moi ben. Vale, a miña... Alicia en el País de las Maravillas. Vale. Uf, esta é un pouco complicada. Lume... Perdón. Mowgli. Sí. Sí. Moi ben. Vale, a miña... gatos que tocan instrumentos... Os Aristogatos. Vale. A miña... Elefante, circo, ratón... Dumbo. Vale, moi ben. Vale, e a última. Porteime moi ben. Sí, a verdade é que sí. Para unha vez que gaño en reino tamén. Vale, La Sirenita. Sí, moi ben. Encantoume, que ben o pasei. Eu tamén, gústame moitísimos retos. E iso que sempre perdes. Pero serás mentireiro, ás veces unha retirada a tempo é unha victoria. Niso tes razón. Xogues, vos tamén podes probalo e enviarnos vídeos para que os podamos ver. Que queres dicir? Que xa va a rematar o programa? Pois xa ver, Rai, parece que sí, e que o tempo pasa voando. Isto e moito máis vades poder atopar en Pontesogos TV. Lembra de seguirnos nas nosas redes sociais, onde atoparedes contido extra e novidades de Pontexogos. Non vos esquezades que mañán estamos aquí en Pontesogos TV. Hay que amasar.